Presidente, como recorda a noite electoral e os días que seguiron as últimas, os resultados das últimas eleccións autonómicas? Bueno, pois a noite electoral con moita alegría. Foi un día, máis ou menos relaxado, recordo, botei a primeira hora, despois fixen o que fago sempre en xornadas electorais, sempre como no mesmo sitio. Pasei a tarde relaxada e xa, cando faltaban 2 horas, empezaron un pouco os nervios, empezaban a chegar sensacións de última hora, pero a verdade é que foi todo moi rápido. Recordo que xa tiñamos certeza de datos pois ás 10 da noite, máis ou menos, e a partir de aí, pois, recordo primeiro coa miña familia, que foi así unha cousa moi emocionante, viñeron á sede, e despois foi unha noite de moita alegría no hotel. Con moita alegría esa noite, a verdade, e os días seguintes un pouco, non nunha nube, porque eu decía que o que intentamos que fora verdad, dende o primeiro día a gobernar, xa viñamos de gobernar, pero, bueno, a verdade é que foron os primeiros días de soltar moita tensión. A primeira semana foi moitas entrevistas, pero tamén agradecementos e bastante relaxada, sobre todo pensando no que viñamos de vivir o mes anterior. Despois, novo goberno, cambiou moito a configuración que tiña inicialmente pensada do que finalmente foi? A verdade é que non me dediquei, eu o que quería era primeiro gañar as eleccións e despois pensar no goberno, porque se faz ao revés, o mellor as podes perder. Sí que lle dediquei despois desa primeira semana, non o pensei, diñe moitas voltas, fixe moitos esquemas, pedín opinións, pedín propostas, incluso díxenlle os propios membros do goberno que si tiñan algún idea de como, fora das persoas, que tamén comprendo que eso non é fácil, porque estaban implicados, tiñan algunha idea de algunha reorganización que había que facer, que me pasaron. A verdade é que tuve bastantes propostas e, bueno, ao final, cando te contas con todo eso, é certo que ao final a decisión é túa, sobre todo cando afecta a persoas. Prescindir dunha conselleira que entón estaba no goberno era unha mensaxe para o resto de conselleiros de aquí ninguén está blindado e hai que poñerse a traballar desde o primeiro día? Non, pero eu creo que xa o saben. Tamén en ese momento a decisión que pensei que había que tomar, que, insisto, nunca é fácil prescindir de persoas, de algunhas hubo cambios que afectaron a algunhas persoas, pero non foi ninguna mensaxe, porque eu creo que se non teñen claro dende o principio que aquí hai que vir a traballar e que os postos se renovan semanalmente, entonces é que non saben onde están, pero creo que sí que saben onde están. Hai 4 conselleiros novos, que grado de satisfacción ten con eles? Bastante, porque eu primeiro xa os coñecía de como traballaban en outros lugares, excepto o Conselleiro de Sanidade, que viña con moi boas referencias, e a mí o que me convenceu foi tamén cando falei con ele e lle expliquei en que podía consistir iso e o que me contestou. Por lo tanto, estou moi contento porque, ademais, cos que están, cos que se estaban e seguiron e cos novos. Traballan duro, hai que decirlo. E cando non traballan, eles tamén saben que eu digo directamente a eles. Non diante de todo o mundo, pero digo yo a eles e, por lo tanto, creo que saben o que teñen que facer. Había unha estrategia de coller ou de tirar de canteira de alcaldes para montar o goberno novo, porque realmente, se un bota un ollo a composición do goberno actual da Xunta de Galicia, hai moita xente que ven moita parte do equipo que ven da vida municipal, non? Non é unha estrategia, máis ben diría que é unha ventaxa. Un alcalde é unha persona, é un político contrastado. Primeiro foi elexido por os seus cidadáns, que son os que mellor o coñecen, e, por tanto, foron os primeiros que pensaban que podía valer, e despois o traballo nun concello ensina moito, por tanto, non veñen a política a estrenarse. Un alcalde, é verdade que isto é moi diferente, os primeiros en decirlo son eles, non ten moitas cousas, ten pouco que ver co que facían como alcaldes, pero moito do traballo que teñen que facer saben sabido, por tanto, non hai unha estrategia de elexir alcaldes, pero é unha gran ventaxa poder elexir alcaldes. Superado o primeiro ano, superado un ano no que non hai vicepresidencias da Xunta, arrepíntese desa decisión de prescindir dun, por así decirlo, número 2 da Xunta? Non, eu xa expliquei no primeiro momento que tampouco era ninguna mensaxe, era simplemente pensar que a Xunta tiña que ser horizontal, cun presidente e despois unha horizontalidade que todos traballen apoiándose. E creo que eso o conseguimos, sinceramente. Non notei, ademais, ningún tipo nin de resquemor, nin de cambio de esquemas, por iso todo o mundo entendeu perfectamente cal era a idea, e mentras sexa así, estamos traballando así en horizontalidade. Volvo a decir, que o repito moitas veces, todos se axudan entre eles, non hai ningunha rivalidade, ninguén poderá decir que ven ningún mal rollo entre ningún conselleiro. Iso para mí tamén é fundamental, creo que é parte do éxito. Pero ten desbotado entón a idea de poder volver a recuperar esa figura do vicepresidente? Non, desbotado non, que creía que neste momento era o que procedía, e un ano despois creo que acertei,
neste momento é como hai que seguir, pero non, no futuro non o desboto para nada. Nomearon un portavoz, agora que vostede xa ten un grado de coñecemento, porque era entendible que os primeiros anos sí que quería ter unha proxección maior, pero nomearon un portavoz do goberno como teñen moitos gobernos autonómicos. Sí, tampouco descarto, teño que decir que ser o propio portavoz, que é unha figura que a verdade que non é habitual nos outros gobernos, non sei se hai algún caso máis, pero bueno, normal é que haxe un portavoz, obrigache, por unha parte, a estar moi pendente de todos os asuntos para poder explicarlos en rol de prensa, obriga a unha exposición para mí moi importante, que me tomo moi en serio, que é esa exposición semanal aos luns, pero tamén che dá, obrígate a estar moi o día, ¿no? de todo, porque sabes que é o que tens que responder. Entonces, doulle voltas, non quero dicir que non lle dou voltas, pero vésolle ventaxas e inconvenientes, e, por lo tanto, non o descarto, pero é unha cousa que teño na mente, pero ainda non o decidín. E non sei se chegaré a decidirlo. Pero, de momento, tamén desbota polo que vexo, nin da vicepresidencia, nin de portavoz, quero dicir, non se albiscan cambios no goberno despois deste primeiro ano así de xeito inminente, podemos decir? Hombre, se me di inminente nos próximos 3 meses, non. máis adiante xa veremos, sobre todo no de portavoz. No de portavoz? Se producir algún dos cambios, creo que viría un antes que outro. Acaba de vir de Bruselas, dun viaxe con dous comisarios europeos, que sobre todo no tema da reunión que tivo con Teresa Ribera, que resultados extrae desa cita? Primeiro, que creo que é bo estar en Bruselas, ou eu e os membros do goberno, ali onde se decide todo, non? Despois te das conta de que, aínda que penses que é todo moi grande, somos moitísimos países e moitísimos gobernos, ao final, se o traballas, tes posibilidade de ter interlocución directa, e iso nunca é malo, non? Porque tes a posibilidade de trasladar directamente moitas cousas, de invitarles a que veñen aquí e coñezan aquilo de que estás falando, e máis agora que vou ter durante un ano e medio a representación de todas as comunidades autónomas no Comité de Rexións, non? Entón, eu creo que iso é moi útil. Con Teresa Ribera, que xa estivera con ela cando era vicepresidenta no goberno, eu o que quería que me escoitara, non? Algúns preguntábame, algúns jornalistas, a saída das dúas reunións, se non houve resultados concretos. Bueno, eu creo que ese tipo de reunións non funcionan así. É moito que te escoiten directamente, que ti lles escoites a eles e lles podes a veces argumentar visións que teñen diferentes e a partir de aí manter o contacto. Por tanto, eu estou satisfeito e o que pretendo agora, cada vez que teña que ir a Bruselas por o Comité de Rexións, é intentar ter este tipo de reunións que creo que nunca sobran, máis ben todo o contrario. Explicoulle que o problema que hai co sector eólico agora mesmo en Galicia, cunha paralización judicial de moitos parques? Sí, bueno, expliqueille todo aquilo que entendía que tiña que saber. É unha destas cousas. Ahora mesmo estamos pendentes dunha decisión do Tribunal de Justicia da Unión Europea, onde máis non somos os únicos interesados. O que se decida aí vai incidir en todas as tramitacións que se fagan no resto da Unión, porque o que decide, por lo tanto, expliquelle as razóns que eu estou convencido que nos asisten á Xunta de Galicia e as consecuencias que tería unha decisión nun ou noutro sentido. É certo que depende do Tribunal, non depende da Comisión Europea, pero creo que é moi bo que saiban a que nos estamos enfrentando. Cree vostede que hai certa intencionalidade na xustiza en Galicia co sector eólico para frenar parques eólicos? Mire, eu non vou falar nunca máis dos suíces. Creo que eso non leva nada de máis. Se decimos que respetamos a xustiza, hai que respetala. Eu o que digo é que o criterio que se está seguindo aquí en Galicia non se está seguindo en ningún outro sitio de España. Que cando o Supremo tuvo que pronunciarse, pronunciouse en contra do que estaba facendo o Tribunal Superior de Xustiza. Foron eles, dende o Tribunal Superior de Xustiza, os que decidiron ir ao Tribunal da Unión Europea. Agora esperemos a que se decidan, pero digo que o criterio que se está seguindo aquí non se está seguindo en ningún outro sitio, e iso é unha realidade. Falou con Teresa Ribera de Altri? Máis que de Altri, falei de algo que me importa moitísimo máis que Altri, que teñan claro, porque aquí se está poñendo en dúbida determinadas forzas políticas e algunhas organizacións ecoloxistas, que a Xunta de Galicia non é absolutamente estricta na avaliación dos proxectos industriais. Por tanto, eu que lle transmitín e que somos absolutamente estrictos e que, por tanto, se algo chega a Bruselas, porque é porque pasou eses controis, porque se non pasa xa non vai chegar nunca ali. Digo a Bruselas a efectos de pedir axudas, por tanto que teña absoluta tranquilidade. Despois poderán decidir o que proceda, pero que en ningún caso que un obstáculo para decidir sexa algún tipo de dúbida sobre iso, porque os filtros da Xunta se os pasou e porque podía pasalos. Iso foi o que transmitín, e tamén volvín a aproveitar para facer unha defensa dos técnicos da Xunta, que tiveron que aguantar moitos disparates nos últimos meses de xente de aquí que parece mentira. Moitos deles se nota que nunca gobernaron e nunca
tiveron a honra de ser xefes de funcionarios que son absolutamente objetivos e independentes. Estaba falando desas acusacións que fixeron algúns dirixentes do BNG de que se estaba presionando a funcionarios da Xunta. Sí, que esos funcionarios cedían as presións. En fin, a mí me parece unha falta de respeto, e o que máis evidencia é que non gobernaron na vida, e con esas cousas parece que non teñen moita intención de facelo. A portavoz do BNG di que vostede traballa máis como un comercial de Altri que como un presidente da Xunta. Non sei se bueno, falaba da reunión de Bruselas como a presencia dun comercial de Altri en Bruselas. Non sei Sí, que mire, parece. vou dicir, o mesmo que levo dicindo durante todo este tempo, estou absolutamente convencido e creo que non hai máis que repasar a hemeroteca. Cando a portavoz da BNG fala de Altri, está falando dun proxecto que ata o día que perdeu as eleccións outra vez era un proxecto que lle parecía magnífico, e estou convencido de que se hubiera sido presidente da Xunta estaría presumindo por de él en Europa, estou seguro. Non percibe un posicionamento moi forte da Xunta a favor de Altri, que se está comportando, quero dicir, dándolle unha importancia moi alta a este proxecto? No, vamos a ver, primeiro, un proxecto que ten a súa importancia, un investimento importante que nos colocaría nun lugar novedoso, insisto, sempre cando cumpla. O posicionamento forte creo que lo están dando os que o atacan e din que non se pode aprobar de ninguna maneira, aínda que cumpla, por tanto, creo que esa defensa, pois ás veces chama a atención, pero creo que é o que temos que facer. E, sobre todo, eu tamén pretendo mandar unha mensaxe, non pretendo, pero sei que estamos mandando unha mensaxe, que é que a Xunta non cede a presións, e, por tanto, fai exames e avaliacións obxectivas. E se non cumpren, somos os primeiros en decir que non. E se non, sí. E isto é unha mensaxe a posibles investidores que os hai, que ás veces veñen a falar comigo despacho, e que din que están pensando en investir en Galicia e están moi pendientes de si o goberno cede ou non cede a presións. E o que lles digo sempre dice, se cumprides, teredes o noso apoio. Se non, pois entonces non haberá nada que facer, pero por presións nunca imos decidir. Creo que isto é moi importante. E hai inversores que decidiron non invertir en Galicia precisamente por temor a presións desde fora en contra de determinados proxectos? No, a día de hoxe non. Espero que non tomaran ninguna decisión, pero que teñen ese temor, sí, porque viñeron manifestalo, incluso acompañados algúns de embaixadores dos seus países, son investimentos importantes e, polo tanto, xa simplemente que teñan esta prevención é algo que nos debería preocupar moito e por eso nos temos que dar esa imaxe que creo que é real de firmeza e de objetividade. E que sempre decimos, eu digo moitas veces, que os grandes investidores moitas veces non queren axudas, ou por non queren eso de xeito principal, queren seguridade xurídica e estabilidade. E iso é que, de logo, eu vou sempre facer o posible para que non este en risco. Aí, creo que foron un par de meses, estivo en Aragón, se non me equivoco, é unha comunidade que conseguiu atraer inversións moi fortes de fora. Deulle algún consello a Azcón para decirlle, bueno, como fixo el para conseguir eses investimentos? Pois mire... Ou que diferencia Aragón de Galicia para atraer eso? Pois eu vou dicir unha cousa, que non hai a conflictividade que existe en Galicia. Xa sei que son condicións diferentes respecto á composición do terreo, respecto a todo o que sea, pero para mí a principal nin teñen máis recursos naturales que nós, nin máis estabilidade, nin nada. O que non teñen ahora mesmo é a conflictividade que algúns intentan fabricar e precisamente están conseguindo que os investimentos poidan acabar índose a outros sitios. Esa para mí é a diferencia fundamental con Aragón e por eso loito para que eso non sexa así. Que diferencia este primeiro ano que rematamos dos 2 anos anteriores no que vostede xa foi presidente da Xunta? Porque desde fora sí que se detectan algúns cambios, pero non sei, primeiro dígame vostede que cambiou. Desde o punto de vista persoal... No, digo, a nivel de execución política. A nivel de execución política, bueno, primeiro que como hai cousas que teñen os seus plazos de execución, é certo que estamos moi avanzados en unhas cousas e outras xa rematadas. Por lo tanto, creo que isto é importante. Cousas que estaban iniciadas ou ni siquiera iniciadas hai 3 anos, ahora xa son a realidade ou están a punto de serlo. E despois, para que negalo? A práctica, o entrenamento, por así decirlo, cando queres facer as cousas cada vez mellor, pois eso tamén te axuda. Por lo tanto, eu creo que sei máis ou entendo máis as cousas dende o meu posto actual
que hai 3 anos, pero creo que eso é lógico. E iso intento porcentalo en a facer as cousas mellor. Desde fora hai dous temas que sí que parece que foron un cambio coa etapa anterior, ¿no? Vivenda e a petición de competencias. A petición de competencias parece que agora sí que vostede é un presidente moi proactivo para pedir esas competencias ao goberno central. Por que non se fixo antes? Bueno, porque estou vendo que despois de moitos anos empezo polas competencias, de moitos anos de negativas, tamén do goberno anterior, dos gobernos de Mariano Rajoy, durante bastante tempo de Pedro Sánchez, ahora veso que con esa chantaxa que está sometido, ou eses condicionantes de apoios parlamentarios, aquí hai moita facilidade para otorgar moitas cousas, polo tanto, eu levanto a mão e quero aproveitar tamén. É dicir, polo contexto en o que se move o goberno central. Creo que é un bon momento para pedir esas cousas e despois, sobre todo despois do éxito que tivemos respecto á xestión do litoral, polo tanto, digo, por que non? Creo que nestes momentos é un bon momento para pedir esas competencias, pero se eu quixera decir que o único que quero é unha medalla ou batir un récord nun contado de competencias, estaríamos facendo de outra maneira. Teño dito moitas veces que prefiro ir sinalando obxectivos e ir cumprindos antes de pasar a outros. Acabamos de conseguir o litoral e ainda non, porque ainda o goberno central parece mentir, ainda lle costa acabar de concretar esa competencia despois da sentencia do Tribunal Constitucional. Estamos coa transferencia da AP9 outra vez máis adiado no Congreso polo Partido Socialista. Por tanto, se empezáramos a seguir abrindo o melón sin fixarnos en esas, probablemente estaríamos facendo xogos que non nos queren dar nada. Pero creo que é un bom momento para pedir esas competencias. E respecto á vivenda, creo que nestes momentos calquera que se dedique á política ou á xestión pública e non se xa consciente de que se convirteu en pouco tempo nun problema de primeiro orden para moitísima xente, pois entonces non estaría facendo ben as cousas. Por tanto, é agora cando hai que responder, estámoslo facendo pois casi contra reloj, é certo. Pero parece que unha emenda a casi 15 anos anteriores de goberno, non? Porque, quero dicir, agora sí que se están acelerando moito prazos, máis axudas para a xente. Sí, bueno, eu non quero dicir que antes que a necesidade de acceder a unha vivenda non existirá sempre, pero creo que hai un consenso xeral sobre que nestes últimos anos, por unha serie de circunstancias, de retirada de moitas vivendas do mercado de aluguer, o incremento dos prezos, todo iso fixose un problema moito máis acuciante. Por lo tanto, aquí hai dúas solucións, ou empezar a discutir por que non se actuou antes, ou actuar e intentar recuperar o tempo perdido. Eu prefiro a segunda. É factible a meta que se marcou ao inicio de legislatura? Creo que eran 8.000 vivendas, non? Non, estábamos en 4.000, marcámonos en 4 anos na legislatura pasar o doble, 8.000. Construídas pola Xunta, que son as que non teñen excusa, porque o resto, en colaboración con promotores privados, aí xa depende dun terceiro, pero o que depende de nós temos que facelo. Home, acabamos de facer un ano e xa temos en execución, digo, dende licitando os proxectos hasta xa construindo, poñendo ladrillos, casi 2.000, por lo tanto, sí. Si nada se torce, eu espero que non, remataremos con esas 4.000, ademais de todas as demais que estamos facendo, pero eso xa non as quero contar agora, prefiro centrarme en isto, que sería inexcusable que non o conseguiremos. Prefiro as que fagamos en colaboración público-privada. E aquí teño que dicir unha cousa, agradezo a colaboración en xeral de todos os concellos, de todas as cores políticas, que entenderon tamén que era un problema no que teñen que colaborar e estamos, en xeral, algunha excepción, atopando moitísima colaboración dos concellos agora de xestións urbanísticas, cesións de chan para poder construir. A verdade é que isto está sendo un traballo en equipo. Cando fixo o acto hai unha semana para recordar esas eleccións, falaba vostede de que xa están prácticamente cumpridos 2/3, non? Se non me equivoco, dos compromisos. Sí, eu decía, ou cumpridos, algunos xa están cumpridos, por exemplo, das matrículas universitarias, o de poñer 1.000 plazas máis en centros públicos, e outros está iniciada a súa execución. É dicir, levamos un ano, é certo, vou dicir, non, todo está en marcha, non? Hai algunhas cousas que eu espero que durante este segundo ano xa este en marcha todo, porque senón probablemente non nos daría tempo, pero ou executadas ou xa en marcha, pois prácticamente 2/3, eu creo que está bastante ben. E que vai facer entón estes 3 anos que quedan? Quero dicir, se xa ten todo isto en marcha? Pois hai moitas das que están en marcha que vai nos levar o resto da legislatura cumprirlas, facelas unha realidade, ou das vivendas é unha, por exemplo, das que eu conto como en marcha,
non realizada, en marcha nada máis, e as que ainda temos que poñer en marcha, o tempo non nos vai sobrar, por tanto, vou me dedicar a traballar moito. Fala de vivendas, fala de competencias, non se nota moito unha implicación moi forte co tema da sanidade, cando tamén é un problema moi grande, ou non? Non, notase, outra cousa é que probablemente, o que vou decir, con todas as reservas e coa miña plena consciencia de que hai que mellorar, en sanidade sempre hai que mellorar, pero, bueno, pues creo que as cousas están facendo razonablemente ben e probablemente por iso saleu da liorta política ou da discusión pública como un tema recurrente, non? Eu creo que iso é bo, insisto, problemas siga habendo por resolver e cuestións localizadas e puntuais moitísimas, pero creo que, en xeral, a xente ten unha consciencia de que a sanidade pública está funcionando razonablemente ben e, por eso, polo tanto, non sexa un problema de primeira orden e non este na discusión política todos os días. Outro asunto que se ten que abordar en breves será o do financiamento. Con que posición vai ir Galicia? Unha posición máis cercana a que ten Asturias ou a que ten Andalucía? Bueno, pero creo que no fundamental temos que coincidir, senón estamos perdidos. Creo que... Entre todas as comunidades, quere dicir? Sí, a miña opinión é que o que intentou o goberno, e de feito acaba de retirar ahora mesmo na convocatoria que teñamos do Consello de Política Fiscal e Financiera, que vai ter lugar a semana que ven, iba a un punto para debatir o modelo de financiamento, que é o que sempre pedimos. E, casualidade, hai 2 días, chegou unha comunicación dicindo que o retiraban. Para mí o que pretenden dende o principio, baseándose, supoño dirán que non ven un principio de acordo. Eso é o que llevamos a decir, é que aí é onde hai que empezar a discutir, e ver se hai acordo, se non hai acordo e se se pode lograr. Por lo tanto, o noso posicionamento será que o que nos interesa é debatir un modelo de financiamento e que Galicia está infrafinanciada igual que están o resto de comunidades autónomas. E alén de teremos que discutir, e Andalucía expoñerá os seus criterios para ter máis financiamento e Galicia expoñerá os seus e ao final habrá que intentar chegar a un acordo, porque claro, basearse en que o acordo é dificilísimo para non intentarlo nunca, eso a min non me vale. E dende logo un Consello de Políticas Fiscal e Financiera donde o único que se queira discutir é o tema da condenación, como parece que vai ser, que é unha urxencia que lle está metendo o independentismo catalán a Sánchez, a mí, desde logo, eso non me vale absolutamente para nada, porque non lle vale a Galicia. Non ganamos nada se só debatimos de condenación da débeda. Entón, con que posición vai ir a Galicia a ser Consello de Política Fiscal e Financiera? Pois a decir que nós o que queremos é que se fale de financiamento, e que non entendemos, porque se finalmente non se retira a orden do día, como parece, dicir que nin o entendemos nin o aceptamos, eso é o que imos decir. Non vai ir cunha posición de Galicia ou unha posición do Partido Popular? Non, a posición de Galicia, se for unha posición común, sería unha posición de comunidades autónomas, e a prova é que cando estivemos en Aragón volvimos a reafirmar a Declaración de Santiago, que é unha declaración de comunidades autónomas, algunhas delas gobernadas por o Partido Socialista, e o que intentamos é que, bueno, pois, refrescar un pouco a memoria sobre que eso está aí e que pode ser un principio de acordo. Aquí teño clarísimo que ten que ser unha posición de Galicia e de comunidades autónomas. Se o presentamos como unha posición de partido, probablemente non teñamos nada que facer. É dicir, non vai haber un frente de comunidades do Partido Popular para, non sei se, bueno, para ver como negociar esa financiación co Goberno Central? No, pero, vamos a ver, é lógico que as comunidades do Partido Popular falemos entre nós, hai, é dicir, afinidades. Eu tamén teño unha boa relación co presidente de Asturias, por exemplo, falamos de moitos temas, pero lógico que teñamos, vemos máis en reunións de partido, falamos destes temas, e que hai cousas que todos temos claro. Creo que é evidentísimo que o único que interesa ahora en materia de financiamento acordar a Moncloa é seguir dando satisfacción o que lle piden Junts e Esquerra e supoño que tamén o que lle están pedindo dende o País Vasco. Por tanto, nos decimos que eso a nós non nos vale. Que o digo Partido Popular porque todas coincidimos niso, sí, pero tamén o está dicindo Paje e do Partido Socialista. Por lo tanto, isto é unha posición territorial que creo que son as alianzas que le daban valer. Dito isto, a min reconfórtame moito, dame moita forza ver que os meus compañeros do Partido Popular todos pensan o mesmo. Está claro que a Sánchez lle preocupa moitísimo porque o que intentou desde o principio con aquelas reunións da Moncloa que ao final non tiveron ninguna utilidade porque o único que pretendía era intentar desunirnos no tema de financiamento e non o conseguiu. Recibe vostede ordes de Alberto Núñez Feijóo? Sobre que? Sobre temas para ter unha posición con determinados asuntos. No, para nada, para nada. Lógicamente, estes temas os debatimos, volvo a insistir, en reunións do partido. E ao final coincidimos en que son cousas lóxicas.
e entendendo perfectamente que os meus criterios para conseguir máis financiamento non poden ser idénticos os que teña Andalucía, pero esa Andalucía tamén o sabe. Pero en outras cousas estamos de acordo. Órdenes ningún, eu digo sempre, ademais é que, en fin, comprendo que hai xente que pode creer ou non, pero de verdade que é exactamente así. Eu, dende que estou aquí, e a verdade é unha cousa que xa o esperaba, pero creo que é digno de elogio de decirlo públicamente, non recibí unha sola instrucción nunca de Alberto Núñez Feijóo, nunca. E consellos cando llos pedín, e teño que dicir que tampouco lle pedín moitos. Non. No, pero algún sí que lle pedín, pero non moitos, non o consulto a diario, dende logo. Por entre outras cousas, porque bastantes ocupacións ten. Esta fin de semana, o domingo, hai unha manifestación polo galego. Vai ir vostede a esa manifestación? Non. Non porque non quere, non porque sinte que pode ser unha manifestación contra a Xunta de Galicia? Sí, bueno, porque creo que as razóns polo que escoitei na convocatoria, bueno, primeiro hai por parte de algúns partidos políticos unha intención clara de politizar todo o tema da lingua e porque sendo conscientes de que temos que facer nestes momentos especialmente unha labor de promoción e poñer en valor o galego, esa situación de emerxencia donde está a morrer e donde parte o gran culpable desa morte son as políticas da Xunta de Galicia, non estou de acordo en absoluto, e, por lo tanto, si parece ser que isto que se vai dicir na manifestación non podo apoiar algo que non estou de acordo. Que fórmula cree vostede que hai que facer para revertir datos que efectivamente se que invitan á preocupación? Pois mire, primeiro, intentar escoitar a todo o mundo, que creo que está facendo o Consello de Lingua. Outro día convocou a moita xente, a única intención de algúns que foron ali, que seguro que están na manifestación do domingo, foi reventala, e hai moitas testemunhas que o poden acreditar. Pediron a palabra nada máis empezar para decir que non había nada que falar e invitar a todo o mundo a que se fora dali e ninguén falara nin escoitar o que tiña que decir a Xunta de Galicia. Por tanto, este non é o camiño. Nos dixemos que con liñas vermellas, que non inmersión lingüística en ningunha das dúas linguas, respecto a elección no que cada un quere expresarse, estamos dispostos a falar de todo. Por tanto, as estatísticas que saliron do IGE, que foron un pouco, por certo, un organismo da Xunta de Galicia, e nós ali fomos absolutamente transparentes, que foron un pouco o sérmolo de todo o que estamos vendo agora, bueno, acabamos de ver que en Cataluña saliron cifras parecidas. Nos explicamos no seu momento as causas, e, polo tanto, as solucións que podía haber. Pero, logo, a solución non é nin a imposición, en ninguna das dúas linguas, porque tamén hai corrientes que din que o problema é que hai demasiado galego. Eu tampouco estou de acordo en absoluto que haxa demasiado galego. Pero nós, como administración e como país, creo que temos a oportunidade, case a honra, de poder promocionar a nosa lingua. Pero non lla vou impoñer a ninguén. Obligar a xente a que hable unha lingua creo que é un tremendo erro. Facer todo o posible para que a coñeza e nos coñecernos diso, eso é moi diferente, eso é o que imos facer. Di o BNG que está disposto a un pacto polo galego. Estaría disposto a Xunta de Galicia, o Partido Popular? Bueno, eu lle pregunto ao BNG si ten algunha relación e está de acordo e estaría disposto a decir que é un disparate que nas reunións que convoca a Xunta de Galicia vayan algunhas persoas a decir que todo o mundo abandone esas reunións, que hai que reventarlas e que non hai nada que falar. Si cree que eso non é o camiño, podemos falar, porque ese tipo de pacto donde hai que reventalo simplemente porque de principio non son os plantexamentos que lles gustan, creo que ese é o camiño que ten o BNG ahora mismo. Eu creo que o BNG e politización da lingua son sinónimos, e, dende logo, eu creo que por aí non vamos a ninguna parte. A nivel interno, a nivel do Partido Popular de Galicia, en que momento está agora o PPDG tendo un momento de certa planicie, non? Sen convocatorias electorais, sen nada marcha, sen nada así moi inmediato, o seguinte será o Congreso, se non me equivoco, do ano 2026. Como está o partido agora mesmo? Temos un momento de optimismo e de ánimo. Sabe onde eu vin? Outro día na convocatoria para celebrar o primeiro ano despois das eleccións, o sitio quedou nos pequeno. A veces dis, bueno, intenta ser prudente. Cando convocamos o acto, a cantidad de xente que quería vir, que quería celebrar, que estaba, eso a verdade é que reconforta, e te das conta, eu que levo uns cantos anos en isto, que eso non pasou en todas as épocas. Por tanto, estamos nun bon momento e algo fundamental, hai unidade no partido, dúas cousas, hai unidade e hai optimismo e ganas de facer cousas. Non hai esa cousa de brazos caídos, de desánimo, non hai críticas. Sempre hai discusións internas, pero cando trascenden
como lle está pasando o Bloque ou o Partido Socialista, cando trascenden hacia fora, e que xa son incontibles e son moito máis graves do que lles gustaría que se soupera. Eso non nos está pasando a nós en absoluto, e eu me alegro moito. Creo que o Partido Popular está nun bon momento, e con toda humildade hai que decirlo, e tamén decir a xente que non se relaxe. E iso costa traballo, e agora mesmo veso na xente do noso partido unha satisfacción e un acordo co que estamos facendo, e eu agradezo moito. Renováronse varias direccións provinciais, acabaronse as baronías no Partido Popular de Galicia? Eu creo que se acabaron hai moito tempo, non... Eso, a Feijóo decían que un dos seus grandes méritos fora acabar coas baronías, por lo tanto non podo decir que eso fixo no eu, porque ese traballo xa encontrei feito. Bueno, aínda quedaba Baltar en Ourense, non? Bueno, as cousas van evolucionando, é certo, hai 3 anos xa que non está Feijóo e produciuse o cambio en Ourense, pero ese traballo, teño que decirlo, porque eu empecé con el, ese traballo das baronías que antes evidentemente existían e condicionaban moitas cousas, ese traballo fixo Alberto Núñez Feijóo e probablemente ese é un dos segredos de ter renovado sempre, porque a xente tamén o percibe, non estás hipotecado nin dependente do que digan outros. Por tanto, vou dicir que agora mesmo a día de hoxe o que hai 4 presidentas provinciais que traballan en coordinación, xa non só comigo, entre elas tamén, que esas rivalidades que vemos é por ver quen ten un mellor resultado electoral, mentre esas rivalidades, benvidas esa. Esta fin de semana hai congreso en Vigo para elegir unha nova presidenta. Parece que están recolocándose un pouco tamén as candidaturas nas cidades. Que vai pasar, por exemplo, en Ourense ou na Coruña, cando parece que o resto sí que están máis despexadas as candidaturas das cidades? Bueno, mire, eu xa teño dito máis veces, nos anos en que fui secretario xeral do partido, que me tocaba un pouco esa coordinación, que improvisar candidatos a última hora nunca soe dar bo resultado, non? Por lo tanto, eu agardo que durante este ano, estamos a principios do 2025, ese traballo o fagamos, non? Rematar o 2025 cos candidatos das 7 cidades? Bueno, creo que sería un objetivo desexable. Despois, se nos falta algunha, pois, que llemos facer, pero sería un objetivo desexable, sobre todo se fora a haber algún cambio, non? Bueno, imos traballar para eso. Sobre todo porque, se tes que facelo a última hora, aí é que sempre pasou algo, non? Creo que estaría ben, traballar con tempo, sí. Non digo que se chega o 31 de decembro nos falta algún, ou hai un asunto de descoñecemento de quen podería ser, bueno, pois, que eso sexa un fracaso, pero, bueno, a mí me gustaría traer con ese plazo. Sí. Empezará a activarse o partido para esas municipais, ainda que queda todavía certo tempo? Bueno, eu creo que o partido ten que estar activado sempre, e despois, para obxectivos electorais, que iso tamén é unha das funcións do partido, hai dous moi importantes, unha data fixa, que son as eleccións municipais, e outros son as eleccións nacionais. Outro día eu decía, ademais, con ele en presencia, que vou traballar para que Galicia sexa un dos alicerces da victoria electoral de Feijóo, simplemente porque creo que España necesita e para Galicia sería moi bo. Por tanto, ese tamén é outro objetivo electoral para o que imos traballar. E vostede cree que haberá adianto electoral? A día de hoxe non o sabe nin quen ten a capacidade de decisión que Pedro Sánchez. Ahora, ten un convencemento, dependerá exclusivamente do que lle interese a él persoalmente e da súa supervivencia. De nada máis, é triste, porque estamos falando de que o destino dun país depende da conveniencia persoal dunha persoa, pero estou absolutamente convencido de que ese vai ser o criterio principal. Coincidiron no tempo agora varias mocións de censura que, en certo modo, benefician o Partido Popular. É unha estrategia ou é coincidencia no tempo? Non, porque é unha estrategia, as mocións de censura dependen da vontade de outras persoas, por lo tanto, cando se dan as circunstancias hai que avalialas e se vemos que son procedentes, darlle visto bo. Houbo conversas, a mí, noutras posibilidades, pero se non vemos que iso vai mellorar a xestión do Concello, creo que é mellor non facelas. Por lo tanto, non, cando se dan as circunstancias dun mal funcionamento, de xente que no seu momento apoiou unha opción e agora está pensando en apoiar outra, falan con nós e se vemos que convinte lle damos para diante, pero non hai unha estrategia de facelas. E é máis, estou un pouco salvando, non ten nada que ver, pero digo, o símil que facía antes, non se trata de ter un marcador de cantos concellos conseguiches. Se o faz con ese criterio numérico, eso sempre acaba traendo problemas. Pero, por exemplo, mocións como os de Viveiro ou de Outes chegaron a vostede directamente? Deu vostede o placet para Non, a mí, bueno, eu, lóxicamente, sabía que se estaban facendo. Cando mo contaron, non sei que nivel xa de avance levaban, pero eu non as negociei en ningún caso personalmente para nada. Ademais, non
non coñezo as persoas que van pactar co Partido Popular, non as coñezo personalmente, por lo menos, e nunca falei con eles. E para rematar, que cree que pode desgastar máis? 3 anos estando aquí, no despacho de San Caetano, ou 3 anos para a oposición? Para os partidos de oposición... Sí. Quen cree que pode chegar máis desgastado para as seguintes autonómicas? Bueno, eu creo que o goberno che dá moitas oportunidades e se o faz ben, eu vou intentar facelo ben, sinceramente. A oposición, sobre todo cando levas 25 anos, como é o caso de algunha, supoño que desgasta bastante, e a miña opinión é que está desgastando. Voulle facer agora unhas preguntas comuns para que fixemos os outros dous líderes. Defíname políticamente estas 4 persoas. Pedro Sánchez. Político solo pendente dos seus intereses persoais. Alberto Núñez Feijóo. Político moi sólido e o agardo que futuro presidente de España. Donald Trump. Político que gañou unhas eleccións nun país moi importante, pero que os está tomando unhas decisións que a mí me parecen perigosas e que non se entenden e contra as que haberá que reaccionar. Vladimir Putin. Pois un dictador que invadeu un país e arrollando todos os seus dereitos democráticos e, por certo, con apoios aquí en Galicia que me parecen increíbles. Dígame un amigo que teña noutro partido político. Bueno, eu primeiro creo que non teño enemigos, por lo menos persoais, non son unha persoa de ter enemigos e menos en política. Teño por decir un nome, sempre digo unha cousa, a ver se os vou meter nun compromiso, pero eu, por exemplo, no Partido Socialista sigo tendo unha boa relación persoal e os coñecín, porque levo uns cantos anos, pois, por exemplo, con Salvador Fernández Moreda, con Pepe Nogueira, está no Partido Socialista, me parecen xente moi consistente, eses serían dous exemplos. E despois hai xente noutros partidos políticos os que teño moito respeto, porque me demostraron que por enriba das ideas políticas, que son totalmente antagónicas, poñían as circunstancias persoais. Iso para mí merece moito respeto. Como quen, por exemplo? Bueno, pois, por exemplo, Rubén Pérez, que en un momento dado, xa yo dixen, defendeume nun caso e eu lle agradecín. E despois hai outros políticos dos que teño moi boa opinión no bloque, pero non o vou decir porque o mellor, eu creo que no bloque estas cousas non se entenden, entón prefiro non poñeros en eses bretes, pero é xente que merece moita pena. Vai ser vostede candidato nas vindeiras autonómicas? Eu traballo para iso, sí. Pero non vai depender de min, pero a mí me gustaría, sí.